Bueno, saludable día, señoras e señores, e sexan todos benvidos a esta sala de prensa de Diputación de Ourense. Quero dar grazas aos notarios da actualidade, que sendo un día de verano e habendo moitos actos, moitos eventos, pois aquí está. Vamos a presentar Cine da Rúa. Para dicirlo todo xa completamente, Cine do Verán na Rúa. Son, como o seu nome casi o di, unha descripción da proxección vecino ao aire libre en todos os concellos de Ourense que así o queiran, para chegar unha actividade cultural a lugares que por carencia de infraestructuras estables non poderían ter esta actividade. Efectivamente, ainda dixen onte que presentamos as noites teatrales de Vilamarín, que por razóns de equidade cultural, tanto concellos como a propia Diputación de Ourense e a Xunta de Galicia, pois fan estas actividades por eso mismo, por razón de equidade cultural. Temos uns objetivos. Primeiro, achegar a cultura audiovisual á cidadanía, en este caso do rural, promover o cine galego e as producións de Ourense, que de outra maneira seguirían sendo grandes coñecidas, estimular a participación e a cohesión social a través da cultura, a través do cine, mediante actividades culturais ao aire libre, e como complementar unha oferta turística e ao mesmo tempo cultural durante o verano. E isto se fai dunha forma máis eficiente e dunha forma máis fácil por cooperación interinstitucional. Sempre o digo, cando hai colaboración e cooperación interinstitucional, os resultados sempre son máis fáciles, os obxectivos máis fáciles de acadar e ademais dunha maneira máis eficiente. E aquí están as institucións como a Xunta de Galicia, a Diputación de Ourense e os concellos que se fixeron adherir a este programa. Con este programa demostramos que a distancia xeográfica non é excusa nin é barreira para o acceso á cultura, neste caso o cine. Así, o noso compromiso está no rural, levando o mellor do noso cinema a prazas do rural que de outras formas serán bastante imposibles. Pero non vou a falar máis porque tendo aquí a quen temos, neste caso a Xoán Mariño, que é o promotor do cine na Rúa, e como non a Xosé Merelles, director da Axencia de Turismo de Galicia, que pechará o ato, pois sobran xa as miñas palabras. Por lo tanto, Xoán, promotor do cine na Rúa, que nos tens que dicir? É pouca cosa a sumar, non? Xa por lo que di, non? A verdad, o proxecto este nace xa, bueno, há muitos anos, colaborando coa Diputación, como as pasadas tamén a Xunta se incorporou, en este caso, claro, como Félix Jacobeo e Xosé, que tamén como este paraguas, non? Que sirve un pouco tamén a través do cine de chegar por casi todos os recursos de Galicia, non? Entón, pois, interesante, anticipando o ano Jacobeo, pois que máis, non? Tamén para... Sí que é un proxecto cultural, pero é moito máis carado o proxecto cultural, non? Levar o cine, pois, o que a veces facemos como esta imaxe que tedes aquí, esta foto, non? Que son sesións a veces de 500 espectadores, pero a veces vamos a Esbos ou vamos a Rubiá e temos ali, pois, 30 veciños. Entón, cada un veciño aporta o mesmo que cada un destes 500, non? Porque o importante é chegar tamén a todos esos espacios culturais, esos espacios concellos máis pequenos onde non é moi habitual que chego o cine, non? Sin que as plataformas nos estamos moi afeitos a ver todo tipo de contido na tele, pero a experiencia social de estar na rúa, de que incluso hoxe en día veciños ten a súa propia cadeira, a súa silla da casa, se sentan ali, e nos ten pasado en algún autocine de ir con transistor e poñerse ali para poder ver a peli, é unha pasada. E despois nos ten pasado, nunha edición anterior, pero xa hai 2 anos, de algunha vez en algunha localidade, algún veciño que nunca foi ao cine, hoxe en día. O sea, estamos falando de 2 anos aquí, o sea, que é unha pasada, claro, que nos recorda tamén, dicir, non, aquí isto era dos tempos das comedias, non? De cando viñan as comedias de circo, de familia, todo. Bueno, pois collemos un pouco tamén bueno, collemos un pouco aquela tradición e actualizámola hoxe en día, pois levándola un pouco así, concello.
Fixemos unha proposta, creo que 10 pelis, e das 10 pelis a verdad que temos que recoñecelo, claro, como os concellos toman a última palabra que queren programar, Rondallas este ano está atrasando, unha comedia. Certo que o cine de rúa, o cine que se pone no exterior, é un cinema de moi familiar. Aí van nenos, maiores, pais, avós. Entón, aí, pois, esta peli é un claro sempre, unha peli que ainda, bueno, produción galega non é 100% galega, pero sí o elenco é galego e parte do equipo técnico é galego e está ben sendo o cuñados deste ano, non? É dicir, se o ano pasado arrasábamos con cuñados, un ano máis cuñados e 2 anos con cuñados, pois este ano con Rondallas. Pero sí que é un proxecto, aparte de aquí, que son estas 30 proxeccións, gracias a Turismo de Galicia, que empezamos co plan director, vamos a estar en 100 localidades, en 100 por toda Galicia, e sumando, non hai moitos esos, o que quería enfatizar eso, que son vilas, a veces son vilas moi pequenas, que gracias a este apoio podemos levar o cinema. E despois eso, máis que cultura tamén, non vai disfrutar o día, de pasar a xornada, de ir a comer, disfrutar das playas maravillosas, incluso as playas fluviais, e depois ao final da xornada, pois, disfrutar con a feria. E nada, convidarvos a todos e que sigades todo o programa, que, bueno, o programa vamos a estar rulando como outros anos. Non sei, o ano que pasado creo que foron 7.000 espectadores, creo que máis ou menos que chegamos, este ano que será por aí, pero digo, vale tanto un espectador de, non sei, de concellos, como empezamos aí, mira, en Vila Martín, que estuvamos, que xa está na COP, como a Trouxeira, concellos un máis pequeninos, como vir mesmo aquí a Lele, que está, non está, non? Creo que non. Ou Berín, todo vale. Bueno, pois nada, moitas gracias e paso ya a Xosé Manuel. Díxame un momentillo, porque para ir a Xunta de Galicia, xefe de Turismo de Galicia, da Diputación de Ourense, pero tamén colaboran Dalis, a Asociación contra o Cáncer, aquí representada por Olga Moconga, que le agradecemos a súa presencia. Xosé. Sí. Bueno, bo día, grazas Rosendo, Xoán. Para a Xencia de Turismo de Galicia, pois, a verdade que é unha satisfacción poder estar hoxe aquí e presentar este programa que ten un alcance galego, pero, bueno, nomeadamente en Ourense, pois este ano vai haber 20 concellos beneficiados e, como decía Rosendo, pois a colaboración institucional é fundamental para capilarizar pois esta iniciativa en todos os concellos de Galicia. Eu quero agradecerle agora pois, a súa presenza aquí e tamén pois, esa colaboración que vamos ter, porque ademais de difundir a cultura e o cine nada máis e nada menos que 313 concellos que son prácticamente, son todos os que ten Galicia, aunque fundamentalmente son concellos rurais, neste caso, ao longo de 3 anos. E isto, pois, bueno, é posible, ademais coa colaboración institucional, grazas pois tamén a ese gran programa que vai ser o Xacobeo 2027, que por primeira vez conta con un plan director e unha proposta que fixo o Mr. Misto, a empresa que lidera Xoán, e que coa súa experiencia de levar o cine pois á rúa se valorou na comisión como un dos acontecementos interesantes para levar o que é o Xacobeo a toda o territorio galego. Fundamentalmente porque así o entendemos que un acontecemento que ten que beneficiar a toda Galicia e que non pode estar só focalizado pois, nos lugares como Santiago de Compostela, que evidentemente é a meta do camiño, ou nos ámbitos urbanos. Por eso, esta iniciativa a nos satisface moito porque precisamente capilariza e ven moi ben a conta do espírito polo que se creou este plan. Este plan director conta xa con aproximadamente 700 propostas, queda unha parte para executar, pero fundamentalmente se vai desenvolver ao longo dos anos 2026, 27 e 28, tendo en conta tamén o plan de patrocinios que vai ter a Xunta de Galicia con as empresas que queiran colaborar con nós. Desafortunadamente, este plan retrasouse porque no Estado non hai orzamentos
E se ben as empresas poderían estar xa colaborando con nós desde xaneiro do ano 2025, pois tuvo que pasar un ano e medio máis para que xusto a semana pasada se pudese crear a comisión interadministrativa que vai xestionar os patrocinios, porque sin a axuda das empresas privadas, este Xacobeo tampouco sería o Xacobeo que esperemos que sea, probablemente un dos mellores da historia, tendo en conta a tendencia que estamos a observar, tanto en canto a número de visitantes como a número de peregrinos. Hai que lembrar que o Camiño de Santiago, o ano pasado batiu récords de Compostelas, foron 531.000 case, e neste ano xa pasamos das 250.000, o que quere dicir que medra un 5% en relación ao ano pasado, que foi o mellor da historia das peregrinacións, e que tamén turísticamente Galicia, que recibiu case o ano pasado 9 millóns de visitantes, tamén foi un récord na historia do turismo de Galicia. Todo nos fai pensar que o 2027 vai ser un dos mellores, se cadra o mellor Xacobeo da historia, e temos que traballar para que os beneficios deste acontecemento cheguen ao todo o territorio. E neste caso, esta iniciativa de Cine na Rúa é un exemplo desa intención que ten a Xunta de Galicia en colaboración con outras institucións, como neste caso a Diputación de Ourense, e, por suposto, a iniciativa privada a través de Mr. Mistro. Xa se dixo aquí que o cine na rúa é un xeito de difundir a cultura, de difundir o cine en estado puro, porque agora está moi tamizado a través das plataformas e de outros formatos audiovisuais, pero o cine naceu así, como se vai divulgar a través desta iniciativa, e eu creo que, os resultados de anos anteriores nos demostran que a xente quere ver cine dun xeito clásico. Ademais de fomentar a cultura e de difundila, hai que ter en conta a parte turística, evidentemente, para que os que nos visitan estén máis tempo con nós. Temos que xenerar oferta, o que se chama no argot turístico oferta complementaria, e todos estes acontecementos que xurden a través deste plan director e estas iniciativas veñen a facer que a visita dos que se achegan a Galicia, ben sexan peregrinos ou visitantes, sexa máis longa e a todos nos beneficia a cidadanía e tamén, por suposto, aqueles empresarios que teñen o turismo o seu xeito de vida. E nada máis, quería lembrar tamén que neste sentido, no ámbito turístico, agora mesmo Ourense é a provincia e a cidade que máis medra. Nestes seis primeiros meses que temos datos do ano 2026, xa foron 132.000 os visitantes que se achegaron a Ourense, o cual supón aproximadamente un 8% máis que o ano anterior, no mesmo período, e a estes visitantes hai que ofrecerlle acontecementos, hai que ofrecerlle motivación para que se queden con nós, e esta iniciativa xunto a outras que ten a Xunta de Galicia en colaboración tamén cos concellos e ca Deputación, como poden ser os concertos do Xacobeo e outras actividades, seguro que van tamén facer que Ourense siga medrando e o turismo se converta nunha das fontes de riqueza principais tanto para a cidade como para a provincia. Moitas gracias.